Vou vos ler algúns poemas do meu último libro, Notas sobre a extinción. As polas da maceira dóbranse, co peso da froita aínda verde, como unha bailarina que toca as dedas. Daquela, collo todas as mazás que caben na camisa, unha e outra vez curvada co seu peso. Na casa, déixoas caer sobre as sabas aínda engurradas e adormezo, embriagada. O caso é que a illa semella un corpo a aboiar, neste mar que imita unha calmada lagoa interior. Fai a morta, cos brazos pegados ao corpo e a cabeza inzada de cadáveres. Nos oídos, a explosión dos lóstregos de pólvora. Ninguén diría que foi asasinada, porque, como Ofelia, pintou rosas sereas nas fazulas e trenzou flores azuis entre os cabelos, algas delgadas que penduran suspensas e mantalias finísimas contra o fondo escuro ou caníbal. Quen observa ala mentalmente a todas as dormentes, e roza a aspereza do espertar. Mais a moza ficou o pairo no mar maior. É un retrato fermoso, un cadáver. As pavieiras en flor chaman pola fin do inverno, mentres erguen, desafiantes, as delgadas varas inzadas de botóns rosados. O pé da árbore, os pétalos estrados no chan, debuxan unha alfombra irregular, efémera. Froitos perdidos nun arrouto xeado, mentre o paso dos anos eslúe a memoria das palabras, o seu significado. O nome das pavías, a se esfarelar neste frío sen neve. Volvemos polo camiño medieval, que aínda segue aberto entre as tomadas e garda nas laxes a pegada dos carros. Os valados vanse esboroando, mais ninguén coida de devolverlle o seu feitío. Do cruceiro apenas queda o perpiaño que o sostiña. As follas plásticas das acacias cobren o chan. Entre elas vemos os coscos dos eucaliptos, unha alfombra mesta que afoga as sementes. Nin o toxo medra. Ao sur corre a estrada que comunica a aldea, mundos paralelos cada vez máis incomunicados. Pisamos, volvemos marcar o camiño vello polo que a vida pasou durante séculos sen cruzarnos con ninguén. Arriba, as pegas van marcando o noso itinerario, grallan estridentes estas ladroas compasivas que deixan caer no chan unha landra tan desorientada que ousará nacer neste túnel sen aire, teimuda, valente, desexada. A noite colócanse entre as osas e o horizonte, na procura do cometa que se afasta imperceptíbel. O val é unha extensión de luces que de cu pro ceo fan un esforzo inútil para apagar as estrelas que seguen alí agardando os ollos curiosos que saben buscalas. A cadela osma contra o sur os rastros apagados. No camiño, o vagalume demostra discreción. Un gato branco convértese en efixe no campo de feo até eludir o olfacto da cadela. Ao chegar, Casiopea segue á porta, agardando polos noctámbulos acalorados. Emborcarse sobre as palabras e torcer a súa dura semántica, até traelas ao centro invisíbel en que as imos ensarillando. Espirais de afecto e de memoria, doas ás que aferrarse no naufraxio. A lingua, como unha illa aboiando na desmemoria, unha balea de tenrura en que cabalgarmos contra o tempo.